Este é o cartel do Entroido de 2020, unha obra de Quico da Silva inspirada nesta performance artística de Mauricio Catelán. Porque que mellor que isto para tapar a un loro que está todo o día dicindo burradas a xente que se achegaba a unha botica, non? E facíame moitísima graza que Pontevedra parecese chea de loros pegados a paredes, non? Me parecía que era unha maneira de reivindicar tamén que o loro Rabachol era un obxecto artístico para nós, non? Comedian, a obra de Mauricio Catelán foi posada por $120.000. Seguindo co seu exemplo, Quico da Silva anunciou hoxe que tamén se sacará a venda a ilustración orixinal do loro Rabachol. Iso si, nesta ocasión, todo o recadado será destinado ao equipo de investigación sobre o cancro do doutor José Manuel Castro Tubío. Que poidamos todos os galegos e galegas tamén contribuir, porque sabemos que a ciencia neste país non está como todo ben tratada que debería de estar, e que ben sexa un entroido, unha festa popular a que lle otorgue tamén a posibilidade a ciencia de salvarnos a todos, porque ao final isto é para todos. O Entroido pontevedrés arrancará con pasarrúas o vindeiro día 14. O pregón levarás a cabo o día 21 e estará a cargo da Asociación Recreativa de Sebe. Intentaremos estar á altura dos bons pregoeiros que pasaron por o Entroido pontevedrés. Neste entroido non faltarán as murgas, a noite pirata e o enterro do Rabachol. En canto ao desfile, este terá lugar o sábado 22 ás 5 da tarde. Pero ademais das festas tradicionais, este ano o Concello dará máis dunha sorpresa. A primeira darás a coñecer o vindeiro día 19.